Boas noites, rapazas e rapazas. Hoxe quero explicarvos un pouco como se pode remasterizar unha canción, vale? Ou un beat antigo para que sone un pouquiño mellor con Fruity Loops. O primeiro é cargamos a pista en Fruity Loops e engadimos esta pista aos inserts. Podemos utilizar o Insert 1 ou podemos utilizar calquera outro, o que nos sexa máis cómodo. E utilizamos un ecualizador para quitarlle os graves que van a sobrar, os menores de 20 Hz e os maiores de 18.000, 19.000 kHz que realmente non nos van a aportar absolutamente nada e ademais vamos a limpar moitísimo o son con eso. Logo, basicamente, imos a pista de master, xa de forma automática Fruity Loops engancha esa pista, incluso aínda que non a metas no insert, pero eu é unha cousa que fago. Bolas pon directamente na pista de master cando vades ao mixer e aí aplicades o Bloody Overdrive sen tocar nada salvo o efecto en total que ten o plugin, que o baixades ao 50% e utilizades o Maximus co plugin Clear Master RMS e desa parte de compresión das frecuencias altas e abrides ao 40% e desas medias e abrides ao 30%. E só facendo isto vades a conseguir que o son desa canción, que sona xa un pouquiño antigo ou que o mellor non está ben masterizada de todo, empeza a sonar que flipas en cada puto sitio. Eu o teño probado, o teño feito con bastantes cancións antiguas que non vou a volver a publicar, pero que me gustan máis sinceramente o remaster que o master original, sobre todo porque no master original non tiña ni puta idea de masterizar, vale? Aí queda ese consello por se o queredes utilizar cos vosos temas. Tamén vale para masterizar os temas normais, simplemente en vez de Clear Master RMS utilizade o preset de Clear Master simple e utilizade as mesmas atributos nas frecuencias altas e medias de abrir ata o 30 e 40%. Saúde.